Deportes Jamex, a tu tienda de deportes y juguetería desde hay más de 30 años. Todo lo que precisas para practicar o tu deporte favorito y para que vistas las prendas más actuales. Tenemos todo para o tu bebé, para o su descanso y para o su transporte más seguro. En Jamex tenemos la mayor calidad en ropa deportiva, para una vida saludable o para vestir cómodo y con estilo que buscas. En Jamex hacemos la vida más fácil. O souvenir dese de Chantada disputaron a fin de semana dos partidos cuyos resultados levou a final da Copa Deputación de Ourense que se xogará esta fin de semana en San Cibrao e contra o Ourense B. O venres os chantadinos igualaron a dos goles na súa saída ao campo do Velle, gracias aos tantos de Saúl e Michi. Este resultado fixo que os de Dani chegaran obrigados a derrotar o Allariz no encontro decisivo do grupo. Os de Dani non fallaron e conseguiron un 5-1. Sí, era un fin de semana, bueno, para todos os que competíamos, dúas xornadas complicado. E bueno, para nós quizás un pelín máis, porque o último partido era pois, contra o líder do grupo, Allariz, non? Que bueno, tiña pleno de vitorias, pero enfrentámonos aquí e bueno, conseguimos levar o partido ben e finalizar con 5-1, pois claro, non? A cara amarga é a lesión de Seso. Partido tibia peroné, nunha acción de un choque contra un rival do Allariz, e bueno, desexarlle o mellor e unha pronta recuperación. A final chega este fin de semana para gañala. Son dos grupos, o líder de cada grupo pois, enfrentase nunha final, xogamos no San Cibrao, no polígono de San Cibrao, bueno, contra o Ourense B, que é o líder do outro grupo, un equipo pois, que nesta tempada, as veces que nos enfrentamos con ele, temos pleno de vitorias, pero bueno, non por eso nos temos que confiar, xa que é un filial dun equipo que bueno, sempre vai poder tirar de xogadores, bueno, é unha entidade pois, que non traballa mal ca xente que ten. Eso sí, esperamos un partido durete, é un equipo bueno, pues que é moi físico, ten xogadores de envergadura. Bueno, xa que fomos líderes durante a tempada e ganamos a liga e fomos líderes deste grupo, esperamos afrontar con ese perfil de favoritos e aproveitar esa condición para meterles un pouquinho de medo e ir por a final, que sería a primeira da historia da SD.